¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Local de Vigo. Contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del escultor Francisco Leiro. ¿Qué tal? Buenas tardes, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Muy bien. Bueno, un inmenso placer y un orgullo poder contar con usted aquí en Local de Vigo con motivo, cogallo, do 25 aniversario da escultura del Sireno, que se cumplen nada máis e nada menos que 25 anos de cando foi inaugurada ou colocada, bueno, inaugurada non, que non houve inauguración, de cando foi colocada ali nese lugar emblemático da nosa cidade como foi a Porta do Sol. 25 anos despois, que o primeiro que se lle pasa pola cabeza a Francisco Leiro? Bueno, eu non tiña ni idea que facía 25 anos da colocación da peza. De feito, dime conta cando tú me chamaste, ¿no? Pero... Pues sí, increíble cómo pasa el tiempo, ¿no? Desde luego que sí. Decía que no hubo inauguración porque viñamos fue en pleno proceso electoral, o os pocos de haber un proceso electoral. Esto fue un encargo do que era alcalde de entón, o socialista Manuel Soto, que encargó tanto a ti como a otros tres, ¿no?, artistas, efectivamente, para hacer 4 diferentes esculturas ao longo da cidade, os cabalos na Praza de España, tamén na Porta de América, e o monumento, o traballo que está ali en Gran Vía, e máis o monumento, el Sireno, que inicialmente non sei se se chamaba o Homínido. O cal era a idea? Bueno, a escultura colocouse con retraso, porque a ser unha fundición en acero inoxidable é de un tamaño tan inmenso, porque esa escultura vista desde abaixo non se dá un conto que mide, pero mide 7 metros de longo, do pé a cabeza son 7 metros de acero inoxidable fundido. Tuvo moitísimos problemas na fundición, esta fundeuse en Zaragoza, hubo varios fracasos cos moldes, hubo que repetila, co cual retrasouse a entrega, eu penso que 4 meses, unha cousa así. O sea, tiña que inaugurarse antes dunhas eleccións, pasaron as eleccións e colocouse 4 meses. Aí estamos vendo imaxes del Sireno. Por certo, que é unha peza polémica dende seu nacemento, non? Ti me contabas antes de entrar aquí á entrevista que incluso días despois comezastes a recibir faxes daquela, onde tes unha colección enteira deles, non? Onde non dicían precisamente que lles gustaba moito, non? Bueno, había un... O meu fax favorito foi un recorte de prensa que me mandan, poñía algo así, unos opinan que es un adefesio e outros un horror. Hai dos corrientes de opinión, unos opinan que es un adefesio e outros un monstruo, non sei canto. E que sentía Francisco Leiro cando lía eses comentarios tan negativos? Que dividiu a cidade? A mí me divertía moitísimo porque... Despois de todo o que foi o proceso de facer un proxecto tan ambicioso, tan espectacular, nun material tan difícil como era fundir unha peza desas dimensións, o satisfeito que un queda cando ves o traballo realizado e que estás convencido de que está ben, estas cousas pegan xa risa, dache igual. O que son as cousas, que logo de 25 anos... Tens que ter a seguridade de que estar convencido de que o fixeche está ben feito, primeiro. Dende logo, o tempo coloca a cada quen no seu sitio. Nestes 25 anos hai unha cousa que se demostrou: o Sireno é o símbolo desta cidade. Por riba de Rande, por riba de outras esculturas que hai, o Sireno tense convertido na imaxe representativa do que é esta cidade. Non sei se a Francisco Leiro isto lle sirve un pouco como de, non sei, para encheros, non, para encherse. É dicir, bueno, pois mira, ao final demostrouse que estaba ben o Sireno, non? Home, estou orgulloso do Sireno, que duda cabe. Pero tens que ter en conta que a Porta do Sol é un lugar moi emblemático da cidade de Vigo, é onde Vigo empeza a medrar cando se derriban as murallas e todo isto. Cualquier cosa que fagas en esa praza vai a provocar polémica. Ora, ao cabo dos anos a xente tamén habitúa a saber algo, a ver as cousas, e acaba aceptándoas. De feito, probablemente hoxe non nos entraría na cabeza que a retirasen, por exemplo. Que é algo que alguén comentou daquela, non? Sí, bueno, ao longo dos anos houve de todo. Falouse de cambiar de sitio, de emplazamento.
Eu me imagino que se se hubieran atrevido a hacer esto, seguramente habría polémica también, por qué a retiran, o sea, porque hay gente que está a favor, otros en contra. Bueno, este sireno, ¿qué o que quiere reflectir Francisco Leiro en esta escultura? ¿Qué o que buscaba en ese homínido, en ese sireno? ¿Por qué hizo en cualquiera otra cosa Francisco Leiro? Vamos a ver, cuando me encargan o hacer algo para a Praza de Porto do Sol, eu reúnome no ayuntamiento con alcalde, con concejal de cultura de época, esto de Santo Mé, chamas. Mostrenme unos planos de un proyecto que les tiñan para ir para esa plaza. Vamos a pedirle, si te parece, o nuestro realizador, que meta unos planos, porque o que a ti te encargaron no era realmente una escultura, sino un conjunto, ¿no? Eran cuatro esculturas. Pero había un proyecto que era hacer una fonte, no mismo punto donde está Agüero Sireno, hacer una fonte. Creo que como de 12 metros de diámetro, y después unas isletas para distribuir el tráfico con sendas esculturas en granito. Querían tres esculturas en granito para las isletas y una que fuera una fundición para meter en esa fonte. O sea, que en el centro de Vigo que querían hacer era una glorieta. Bueno, era una fonte redonda, sí, una especie de glorieta para dirigir el tráfico, sí. ¿Y qué dice Francisco Leiro, entonces? Eu cheguei ali, vin aquelo, levei os planos, marchei para Cambados, para o meu estudio, empecé a trabajar con todo esto, y me parecía un poco una barbaridad, o sea, en un espacio tan pequeño meter tanta cosa, ¿no? El único que se me ocurrió fue hacer algún trabajo que se elevara, o sea, que no estuviera digamos, loitando con poco espacio da, digamos, do chan, ¿no? Marchara para arriba y que ocuparase algún espacio más aéreo, ¿no? Lo primero que se me pasó por la cabeza en aquel momento fue a imagen do león de San Marcos, de Venecia, que es un león alado en bronce, arriba de una gran columna, debe tener una altura de 15 o 20 metros de altura, ¿no? Un poco a partir de esa idea, ¿no?, de hacer algo sobre una columna, empecé a pensar qué tipo de escultura, qué alegoría podía buscar yo para una ciudad como Vigo, ¿no? Empezas a pensar, a leer, a informarte un poco de la historia de Vigo, de la zona. Claro, las testimonias medievales de Vigo, a través de los poemas de los cantares de Martín Kodak, ¿no? De Ondas do Mar de Vigo y toda esta cosa, ¿no? Estos son los primeros bocetos un poco avanzados, ¿no? Efectivamente, este es un dibujo que es como un león, porque de alguna manera estaba pensando en San Marcos. Pero aquí meto un par de figuras, pero enseguida empecé a pensar en un mundo marino. Nos tritons, nos sirenos. Nos tritons, nos sirenos. Esto que ves, esta imagen preciosa, es un sireno del bosco. Este sireno aparece en un cuadro del bosco. En Galicia hay una gran tradición, a lenda de origen de la familia de los Mariño, que dicen que son descendentes de una sirena, de que un cabaleiro que iba por la bella del mar, topó con una sirena, llevó una para su castelo, tuvo hijos con ella. Y de ahí nace toda la saga dos Mariño. Y de ahí ven un poco esa figura. Un poco juntando todas estas cosas. Después, Cunqueiro, una persona muy, muy ligada a Vigo, tengo un libro maravilloso que fala de, sirenas, de que por qué las sirenas no tienen ombligo. Torrente Ballester también tiene algo sobre, escrito sobre la saga de los Mariño, pero más relacionado con la ría de Arousa, porque hay una de las versiones de la lenda de los Mariño en una sirena que vivía en la isla de Sálvora, que fue la que tuvo hijos, todos sus hijos, no sé qué. En resumidas cuentas, Senténse un poco, por lo tanto, no sé si incomprendido, porque la polémica que se suscitó, lembramos o día siguiente.
desa non inauguración, desa colocación do sireno, esa viñeta que non temos, pero bueno, esa viñeta de Quesada, no que lle dicía unha nai ao fillo, como te portes mal, vou che levar o sireno, o día seguinte. Eso é das mellores cousas que ocorreron cando se colocou o sireno. E foi esta viñeta que foi maravillosa, simpaticísima. Claro, a xente a veces esquece que existe que na mitoloxía existe todo ese tipo de híbridos entre animais e persoas, hai de todo. Hai de peixes, cabalos, cocodrilos, do que queiras. Normalmente búsquese nas alegorías e nestes bichos mesturados búsquese unha simbología, teñen unha simbología. E o tema do Tritón é un home do mar, un home peixe, que tal? E tal é así, así é como lle expliquei o proxecto ao alcalde de Vigo e ao concello de Cultura. E o nome do sireno parece ser, polo que eu despois me enterei, porque eu nunca lle chamei sireno, eu chamaballe home peixe. Home peixe. Así é como presentei o proxecto. O Vigo é a cidade nacida do mar, é dos portos de Europa onde máis se descarga peixe. Vigo mandou xente de Europa a América a través dos transatlánticos durante moitísimos anos, o sea que está ligada ao mar. Está Rande, os barcos fundidos en Rande. Vigo e o mar ten unha ligazón total. Citroën estableceuse en Vigo polo mar, non por outra cousa. Correcto. Porque daqui salían os barcos para América. Citroën veu aquí a establecerse para mandar os seus coches para América Latina. Hai un dito que di que as obras pertencen aos autores ata o momento en que realmente pertencen a todo o mundo. E foi o pueblo que decidiu chamarlle o sireno. Encontrado de opinión de artista, pero que polo que veo... Non, pero Orixen creo que foi o concellal de Cultura. O concellal. Nunha rolda de prensa, cando presento o proxecto aos periodistas, os periodistas lle preguntaban, pero que é? E como é? Pois é un personaje mitológico e tal. É como un sireno. E a partir de é como un sireno, algún periodista o día seguinte sacou unha prensa. Como somos? Francisco Leiro va a hacer un sireno para tal. Eu creo que ese é o orixen de que se chame así. E, lógicamente, calou enseguida no pueblo. En as esculturas públicas que ha de poñer o nome as esculturas é a xente. O importante é que a xente a faga súa, non? Efectivamente, porque non? É que de iso se trata. O arte público é para que o disfrute a xente. Para que o critique, para que o disfrute. E en cambio a xente o ama. Para que o ame, para o que sea. A xente o ama. O odie, é igual. Igual é polo desconhecemento que temos todos de arte, non? Por decirlo así, que a xente igual agardaba algo máis realista, non? Pois o monumento ao traballo, ou os cabalos, non? A xente di, ai, que bonitos os cabalos, porque son como hiperrealistas, non? E a xente agardamos isto. E cando vemos algo que... Pero o sireno é realista, representa tal cual como é un tritón. Efectivamente. Pero bueno, como digo que é símbolo... Posmo, fácil. É que é unha escultura realista. Non é unha escultura abstrata, nin é unha escultura especial. Representa un tritón. Tú miras en calquer libro de arte, tritóns, e son así, son uns homens con escamas. Bueno, Francisco Leiro ten outras dúas esculturas, un conxunto escultórico precisamente moi cerquinha de aquí, no Areal, que son os nadadores, que é diferente, obviamente, o sireno. Non sei se o sireno para Francisco Leiro teñe un cariño especial, ou é unha obra máis na túa trayectoria. A mí, si no, me encanta, creo que das pezas máis espectaculares que fixen. Porque, aparte da ubicación, o material, vamos, é unha escultura... Despois, para mí, polo menos, está moi ben calculado a escala. Aí está precisamente unha imaxe no que podemos verte a ti sentado, non? Na base. Efectivamente, pois fíjate o grande que é, mira, eu que pequeniño son ao lado dela. Claro. Víamos antes tamén un boceto máis pequeno. Está calculado tanto o tamaño da figura como as columnas. As columnas están a 12 metros de altura.
Las columnas están pensadas para que a partir de media plaza ves eso o sereno con fondo do ceo. O sea, está calculado. Tampoco sin levantarlo moito, porque si lo levantabas moito, también como que... Porque, además, en perspectiva. Esto es un dibujo, esto es un fotomontaje. ¿De cómo iba a quedar? Así es como yo enseñé al alcalde. Eso en aquella época que no había Photoshop ni nada. Pues hacías una foto de la maqueta, recortábala, pegábala sobre una foto ampliada de la plaza y pues volvíalo a fotocopiar. Era un sistema primitivo. Era tal como iba a quedar y así está. Y así está. E eso pues estoy diciendo. O sea, con esa altura provocas que a figura vésela xa por arriba del edificio, da plancha, ¿no? Que le llaman allí. Bueno, no sé si sabes, Leiro, que ahora mismo está compartiendo espacio con un llamado Dinoseto. Sí. ¿Qué te parece a ti un poco esto que lo ha dado una verdad? No, no vi, pero... a tecnología esta de estas estructuras metálicas y que después utilizas plantas para que agaben, es una solución plástica muy, muy bonita. La escultura que hay diante de Guggenheim en Bilbao está feita con la misma tecnología. Es una estructura metálica. O que pasa que en vez de tener un seto, o que tienen son pequeñas macetas para construir el volumen. Es una técnica de volumen. Pero ahora, no, o de Bilbao es un artista moderno que o fai o proyecto. O de aquí es una cosa de artesanía. Son cosas distintas. Hay que distinguir entre artesanía o arte decorativo o arte propiamente dicho. Son cosas diferentes. Pues otra cosa es que sea más popular un muñeco que una escultura, pues eso es cosa del pueblo. El pueblo tiene todo derecho a admirar o incluso adorar o que llepete. ¿Comprendes? Porque está ya a robar un poquillo de protagonismo ahí, o sireno. Pero bueno, por lo que veo, lévalo bien. No, no creo que lle robe protagonismo porque o sireno es decir inoxidable. Ten 7 metros, ten unas columnas de formigón enormes. E o seto ese con que lle entre un bicho, cualquier cosa, morre. O sea, no. Eso sí es cierto. Claro. Bueno, eso sí es cierto. Francisco Leiro, un dos nomes propios da escultura, da arte en Galicia, yo diría que casi en un mundo entero. Bueno, es un nome importante, no tema da escultura. Ahora mismo vives a caballo entre Madrid y Cambados, te has vivido en Nueva York, donde también expos habitualmente en esa sala Marlboro. ¿En qué anda metido hoy en día Francisco Leiro? Pues ahora mismo estoy preparando una exposición para hacer en Barcelona o ano que entra, o próximo año, vamos, o 2017. Nada, estoy con eso. ¿Sobre qué cálido concepto, si puedes contar? Estoy trabajando en varias cosas. Estoy haciendo ahora una escultura que se llama Pilares do Diálogo, que es una especie de columnas, son dos columnas feitas a base de corpos unos enriba de otros, dos otros. Escultura así como un pequeño mensaje. ¿Qué es que te preocupa en estos días a Francisco Leiro para reflexionar? Cando un fai unha obra de arte, te mudado moito do que era aí 30 anos do que, bueno, pues hoxe en día Francisco Leiro, esa evolución que acontece en todo o artista? Home, cos anos vas evoluindo, vas cambiando, vas madurando. Sin embargo, eu hai como unhas temáticas que toco e que as toco, as deixo, as volvo a retomar. Teño como varias familias de esculturas. Teño un lado máis dun mundo mitolóxico, pero cunha mirada, se queres, irónica, no que entraría o caso do sireno. Teño moitas máis esculturas de corte mitolóxico. Despois teño outra línea de pezas cun aire un pouco máis, digamos, político, ou sociopolítico, donde estás aludindo a temas, digamos, da vida cotidiana, da actual, non? Fixen recentemente unha exposición en Coruña sobre isto, con pezas, por exemplo, as esculturas que fixen cando foi o desastre do Prestige, fixen unha serie de obras relacionadas con isto, non? Ou sobre a guerra de antiga Yugoslavia,
teño unha peza que se chama Molido, que é unha muller que leva o seu fillo morto na cabeza e tal. E pois teño outra línea máis, digamos, máis surrealista. Eu sempre tuve un pequeno sustrato surrealista, onde traballo máis con sempre a partir da figura humana, pero xa a figura humana dun punto de vista máis fantasioso, máis de imaginativo, ¿no? Con máis liberdade. Cal foi, na túa opinión, o momento realmente de ouro? Falábamos antes da entrevista que o principio do siglo XX foi cando chegou a modernidade, non? Sí. O cine, o cubismo, Picasso, no. O surrealismo tamén, sí. Daquela época. Non sei que momento estamos agora da historia da arte que, para decir, pois estamos nun bom momento, nun malo, cara onde vai a arte, o conceptualismo, o minimalismo, sí. Non sei. Un pouco, que é o que ve Francisco Leiro ahora mismo, que é o que, de algún xeito, se vende, o que chega a xente. Bueno, a min dame a sensación, vamos, de que seguimos no que se chamou a mediados dos anos 70 a posmodernidade. Prácticamente desde o movimento punk para aquí, o que hai é unha revisión de todo. Nos 80 revisanse os 50, nos 90 os 60, nos 60, agora últimamente hai moita mirada sobre os anos 70, estáse falando outra vez moito dos 70, da forma de vestir dos 70, non sei que. Isto é posmodernidade, porque realmente estás revisando a modernidade. Revisando e evolucionando, porque senón poderemos falar dunha falta de ideas. Sí, síguese evolucionando, pero hai unha revisión sobre a modernidade. O sea, que realmente a modernidade, que é o século XX, seguimos mamando dela. Realmente o máis innovador dos últimos 30 anos é a tecnoloxía. Pero en outros campos eu creo que estamos nesa posmodernidade, un pouco para entendernos, sí. Tampouco sou especialista, esos filósofos que o digan, que o expliquen, non? Pero dame esa sensación, é o que ves nas... Eu acabo de estar ahora en Nova York, cheguei fai 15 días, é o que ves nas galerías de arte, nos museos e tal, ves que hai moito revisionismo, o sea, que se revisan. No feito da tecnoloxía da que falabas, Leiro atopase ou tentará explorar algo diso ou Leiro é máis consecuente con que ten feito anteriormente? Non sei que queres dicir. Si estou feliz que a tecnoloxía, te refieres? Si vas reflexionar coa tecnoloxía, si te vas a sudar da tecnoloxía nun futuro do traballo, nun futuro evolucionando. Non, pero a tecnoloxía é algo que asumimos todos os cidadanos. É unha cousa maravillosa e democrática, ademais. Unha cousa impresionante, é unha gran revolución. Agora, calquera individuo que vai pola rúa, se ve unha ruína romana, pode inmediatamente saber quen a fixo, cando se derribou, que pasou. O sea, calquer persoa ten acceso directo á información do que queira. É unha cousa impresionante. Isto, os ilustrados do século XVIII, ni nos soñaron. Os enciclopedistas, ni nos soñaron. Non hai que dar as costas, vamos, en definitiva, obviamente, todo vai ligado a... Como, bueno, vas a dar as costas a tecnoloxía, pero vamos, sería... hai xente que se revela, hai casos por aí, hai escritores incluso que se negan a utilizar os ordenadores e tal, unha especie de, como de autodefensa, non sei que, pero é absurdo. Tambén podes te negar a ir en avión, podes ir en barco a Buenos Aires ou a Madrid, podes ir en cabalo se queres, nadie te prohíbe. Agora en avión vas nunha hora. A ver, 25 anos despois del Sireno, facendo un exercicio de revisionismo, imaginabaste que iba a ser o que no que se converteu o Sireno? Porque xa te digo que hoxe en día é o símbolo, pero logo de todo o que aconteceu, é que eu non me lembro moi ben do que pensé naquele momento. A mí naquela época xa era grandiño, xa tiña os meus anos e tiña experiencia no mundo da escultura, xa fixía traballos en espacios públicos, non moitos, pero xa tiña feito algúns. E sabes pola propia formación que tes do arte,
A propia historia do arte cho explica estas cousas. Quero dicir, todos os escultores e os pintores de antes da modernidade tamén tuveron esos problemas. Esta efeméride... E claro, se ti estás seguro do que estás facendo, sabes que ao cabo dos anos a xente vai aceptar, porque sabes que o ollo humano, por naturaleza, a gran maioría dos humanos, por naturaleza, é conservador. Rechaza o novo por medo, por desconfianza. Sempre hai un pequeno grupo de seres humanos que son máis atrevidos, que normalmente son os que cambian a humanidade. A humanidade cambian sempre os atrevidos, que é un grupo moi limitado de persoas. E se os políticos lhe encomendan os traballos ás persoas que saben facelos, ao cabo dos anos, a ciudadanía acaba aprendendo e acaba entendendo as cousas. Unha última pregunta. Esta efeméride ten pasado moi discretamente, 25 anos, decimos, del sireno. Non sei se lle teria gustado a Francisco Leiro que se lembrase esta efeméride a nivel de cidade, ou debe ser así, ou debe ser así. De celebrar, de facerlle unha tarta ao pobre sireno. Non, unha tarta non, pero algún acto, porque se ten convertido nun símbolo da cidade, ou debe ser así, que arte debe estar aí, que debe ser o pobo polo seu, o que, bueno, de algún xeito... Non sei, eu vivo lonxe de Vigo, non conozco nada a sociedade, a día de hoxe a sociedade viguesa como se move, non sei se hai unha plataforma a favor... E se non montamos la Enxenso de RG? Eu lembro-me dun comentario que me fixo unha amiga daqui de Vigo, que é periodista, Matilde, cando empecé a vir a Vigo, fixo os meus primeiros traballos, dicíame que de Vigo... que había moi pouca xente de Vigo. Que a xente de Vigo facíase de Vigo cando se montaba, se subía a alguna plataforma. Plataforma en contra del parking de non sei que, plataforma a favor de ou en contra. O sea, que era unha cidade de plataformas, non? Non sei, un comentario igual políticamente incorrecto, a ver se me van a linchar os de Vigo. Bueno, diso se trata, de ser políticamente incorrecto. Que sí que podemos dicir unha cosa, que o sireno une o fai cidade e marca os vigueses, non? Decir, para ben ou para mal, os que din que cousa bonita ou cousa fea, o que está claro é que todo mundo recoñece o sireno como ese símbolo de Vigo, por riba de, xa te digo, na miña opinión, desde logo, por riba de incluso de Rande ou de outros monumentos que existen na cidade, e iso sí que é un motivo para estar satisfeito co traballo ben feito e o tempo pon a cada un no seu sitio e o sireno onde lle corresponde, que é nese símbolo de Vigo. Francisco Leiro, moitísimas grazas pola súa presenza aquí en Locale de Vigo, moito éxito nesa exposición que está a preparar en Barcelona, de futuro, obviamente, tamén. Moitas gracias. A vostedes tamén moitísimas grazas pola súa presencia ao outro lado do televisor. Agardamos a vindeira semana de Icantón, xa saben, se sean felices. Que pasa? Que eu teña que mirar...